Este ano prolongámonos moito, así que prometo solamente falar tres minutos. Sabedes que a intención fundamental da editorial cada ano na organización deste acto é que sexamos capaces de inxectar doses inxentes de optimismo en tempos de crise. E eu creo que, afortunadamente, un ano máis o acto foi capaz de inxentarnos ese compromiso o que nunca vamos renunciar. Eu, en primeiro lugar, quero agradecer en primeiro lugar a María José Crisán o seu discurso, a súa excelente lección literaria. Xa o expresou Celia en nome de todo o equipo de Xerais. Queremos e admiramos a Crisán, queremos e admiramos a Crisán polo seu traballo literario, polo seu traballo político, tamén pola súa rebeldía, como xa reiteramos na presentación do libro homenaxe que editamos recentemente cara a unha poética feminista, e como fixemos aquel día, creemos que merece ser elexida como membro da Real Academia Galega. Unímonos tamén a dor, a consternación, a desolación que nos produce o falecemento dun dos grandes que probablemente sexa Juan Farias a persoa que no ámbito da literatura infantil mellor expresou a dor dos anos difíciles. Aí, hoxe que non contamos con Juan, recomendo-vos que busquedes Anos Difíciles. Tamén a editorial tivo a fortuna de publicar en galego Os Nenos Numerados, pero Anos Difíciles, publicado nos anos, a principio dos anos 60, foi o primeiro libro que na literatura infantil e juvenil tocou o tema da Guerra Civil e realmente esa valentía no día de hoxe, e aquí debemos de recordarla. Despois tamén quero agradecer, por suposto, a Consello de Cultura, a Roberto Varela, a Francisco López Rodríguez, o director xa do libro, a Xavier Alonso, xente da Fundación de San Simón, que nos abren unha vez máis as portas deste espazo compartido para todos, e realmente pues, temos que estar sempre en débeda con eles e agradecerles a súa axuda. Tamén saudar ao alcalde de Redondela, Javier Vaz, que hoxe iniciou a súa andaina, a quen expresamos os nosos mellores desexos na súa xestión, así tamén como a deputado do Parlamento Galego, Carmen Arán, que unha máis, como sempre, nos acompaña e a Galima neste día. Temos que agradecer, pois, lógicamente, as dúas entidades que nos axudan económicamente neste acto. É moi importante e moi costoso estes premios, pois, realmente, a Fundación Caixa Galicia, o seu patrocinio do Premio de Literatura Xuvenil, tan importante na formación do criterio literario dos lectores e lectoras novos, e o ámbito cultural do Corte Inglés, que axuda a manter a contía elevada do Premio Xerais de Novela, mesmo nestes momentos de crisis que, como sabe, despois está poniéndonos as cousas un pouco máis difíciles. Que debemos agradecer a todos que fixeron posible esta noite, pois desde a xente de Algueirada que está emitindo en directo o acto, as persoas que organizaron, os compañeros da editorial, os membros do xurado, o mestre Ricardo Muti, para xustificar un bis do Vapansiero, o extraordinario de Nabucco, que é dirixido o 12 de marzo no Teatro da Ópera de Roma con motivo do 150 aniversario da creación de Italia. A anécdota creo que a conhecedes moito porque incluso sei en algún periódico. Estaba Berlusconi no palco e o mestre Muti reconheceu que, sendo unha das persoas que sabedes que quizáis é máis representativo de Italia no mundo, el reconheceu que ele permanecera durante moitos anos calado. El, diante do seu público, diante do seu coro, reconheceu que levaba moitos anos calado. E dixo que diante dos recortes enormes e orzamentarios que para a cultura en Italia se estaban produciendo en ese momento, era
o mismo que era o mismo que matar a cultura. E recordou que no coro del mapa ansiero un país pode ser fermosamente belo, como lembra ese retrouso, ese refrán, mas si matamos a cultura, se non, se esta agonía que entre todos estamos construindo non ten posibilidades, ese país está inevitablemente perdido. Eso foi o que dixo Ricardo Muti diante do presidente do seu goberno. E creo que tamén é o noso caso, que eu creo que todos comprendemos as dificultades colectivas que vivimos, a crise económica, a crise política é moi dura, todo nos obriga a xestionar con maior eficacia os menores recursos. Mas creo que somos moitos os que sabemos e que o sector cultural non pode ser o único sacrificado. O libro, a cultura, é un sector estratégico e tamén para o noso país e require todos os agarimos e todos os apoios posibles. Eu creo que é importante tamén que no día de hoxe poñamos isto sobre a mesa. Reiteramos en nome de todos os compañeros e compañeras de editorial as nosas maiores mentores. Este inverno tan longo, non quero esquecer o teu respirar morno. Soño comencer noite xa teño abondo. Cargo meu pincel, busco acordo teu corpo.